A historia é a de sempre. Había unha enfermedade contagiosa, dúas vellas que estaban solas na casa. Ofreceronlle ao santo que se non enfermaban, que lle regalaban un par de caballería. Resulta que pasa a enfermedade, morreu xente, pero eles non enfermaron. E de aí naceu o principio das bestas no monte. A rapa de Sabucedo leva nos documentos, xa nos documentos, desde 1680, porque a Igrexa rexistrou todo eso no libro da fábrica. Outras rapas de Galicia non teñen esa consolidación cultural, pero esta ten unha historia, e iso creo que é fundamental. A rapa é unha cousa innata para os de Sabucedo. Morrerá a xente, e virán outros coas mesmas ideas de continuar coa rapa. O ano da guerra foi que non había homes, non había máis que 4 vellos non apocados. Rapamos as mulleres, non foi unha sin rapar, coño. Ni unha, ni os cabalos. E menudas bestas non había daquela. A rapa das bestas para min é un acompañamento a todo o que os meus ancestros me enseñaron a vivir, é unha forma de vida para nós. Vin como miña avoa me levaba de pequeniño camiñando a estas piñeiras a esperar as bestas, vin como meu pai me levaba da man ao curro vello para loitar os primeiros bichos, entón isto é un vínculo sagrado entre homes e bestas e familias de Sabucedo. O importante é terlle cariño aos animais. Deixade hueco aí. Que se non está claro que isto facemos polos animais e que o único que queremos é que esos animais perduren no monte vivindo, non ten sentido nada.